Prohibido temporalmente o baño na praia do Campanario, en Vilagarcía. O Concello recibiu hoxe os resultados das análises realizadas o pasado día 10. Unhas probas que detectaron niveis de E. coli superiores aos permitidos e que obrigan a izar a bandeira vermella no areal de Bamio. Que tal? Moi boa noite. Dende Rabella volven reclamar cambios no protocolo para axilizar tanto a comunicación dos resultados como para que as restriccións se axusten o momento no que se aplican. De seguido ampliamos, antes repasamos outras novas do día en titulares. O PSOE de Rianxo denuncia que a débeda do Concello cos provedores ascende a 1 millón de euros. Advirten tamén de que o período medio de pago rolda os 90 días. Pontevedra inaugurará en setembro o novo Centro Internacional de Creatividade Maruxa Mayo. O edificio acollía o antigo conservatorio da cidade. Rabella autoriza a instalación de 47 barras exteriores con motivo da Festa da Auga. En total presentáronse 53 solicitudes. Volven as mañás de terraceo. A iniciativa solidaria do Obradoiro de Hostalería do Salnés en favor da Asociación Española contra o Cancro celebrará 2 xornadas máis. Iñaki Bretal impartirá en Ribeira un obradoiro de batch cooking para homes. A iniciativa organizada polo CIM busca fomentar a corresponsabilidade no fogar. Estamos nas novas do día, comezamos. Ampliamos a información sobre o peche temporal do baño na praia do Campanario, en Vilagarcía. Prohibido temporalmente o baño na praia do Campanario, no Concello de Vilagarcía. A medida tómase o detectar niveis de E. coli superiores aos permitidos. Segundo informan dende o goberno local, o episodio microbiolóxico responde á mostraxe tomada hai 2 días, o luns 10 de agosto, polo que de esperar que os índices xa teñan regresado á normalidade hoxe. Non obstante, por precaución e ata que sexa confirmado a través dunha contraanálise, o Servizo Municipal de Emerxencias xa puxo os correspondentes cartéis no areal de Bamio e izou a bandeira vermella para advertir da situación aos usuarios. Malia que os resultados refírense ao estado que tiñan as augas hai 2 días, a notificación oficial do control aínda non chegou a Rabella. Nesta ocasión, o aviso do Servizo Galego de Saúde foi adiantado telefónicamente ao alcalde Alberto Varela a 1:30 do mediodía. O rexedor agradece o cambio no protocolo, algo que o Concello de Vilagarcía leva anos demandando, e confía en que sexa o primeiro paso para que a Xunta continue modificando e axilizando o procedemento, xa que defenden dende Rabella de pouco sirve pechar unha praia por un episodio contaminante 48 horas despois de que se teña producido. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Sanxenxo é un dos concellos que se abastecen do río Lérez e, polo tanto, un dos municipios afectados pola alerta decretada na Bacía por mor da seca. Dende o goberno local aseguran que hai semanas que están tomando medidas para reducir o consumo da auga, como, por exemplo, incrementar a captación que realiza do Umia para reducir a presión sobre o Lérez. Explican que habitualmente a porcentaxe dun 70% do Lérez e un 30% do Umia e que na actualidade están a captar un 40% deste último.
Ademais, os baldeos e regos de xardíns públicos se están a realizar con auga acumulada no alxibe municipal e nas praias non existen duchas, só lavapés e con chorro controlado. Segundo o Concello, están a mellorar a rede de distribución da auga cun importante investimento para evitar fugas e roturas de tubaxes. E a concesionaria da auga confirmou que este verán se reduciu o consumo respecto ao ano pasado nun 3%. De xeito paralelo, o Goberno local ten en marcha unha campaña de sensibilización baixo o lema "A auga non é infinita, consúmea con cabeza". Así as cousas, dende o Concello non desbotan tomar máis medidas se acordan co resto de municipios afectados. En principio, se somos un pouco responsables, non hai un problema de escasez. É verdad que en Pontevedra hai un tema que non se dá solucionado, que é sempre a mesma cantinela, a mesma música, pero co Ayuntamento de Pontevedra non dá solucionado o problema. Entón, aquí é un tema que non é para falar hoxe aquí deste asunto, vale? Pero se somos responsables, Sanxenxo e Rías Baixas, bueno, nesta zona non temos problema de agua se somos respetuosos. Se vamos ahora mesmo a Lérez, hai un caudal ainda suficiente. Mas quero recordar que Ence, nunha boa actitud, deixou de tirar do Lérez xa a principios do verán, o sea que eu creo que se están tomando ben as medidas, pero bueno, sempre hai que falar deste asunto. O Concello de Ribeira vén de informar do corte de auga previsto para mañá na parroquia de Palmeira. Entre as 9 da mañá e a 1 da tarde producirase unha interrupción total do suministro por mor da conexión da nova tubaxe instalada nas obras da humanización da travesía. A actuación afectará un 100 de abonados, concretamente as vivendas situadas na marxe dereita en dirección á Pobra, entre o cruce co acceso a Río Azor e a subestación de Fenosa. Tamén se verán afectados os núcleos de San Pedro, Lixó e as últimas vivendas na confluencia de Mestre Lorenzo Mene coa Rúa Vilar. O PSOE de Rianxo exixe ao Goberno maior transparencia na información sobre o pago a provedores. Os socialistas denuncian que a débeda actual ascende a preto d'1 millón de euros e o período medio de pago rolda os 90 días. Non é a primeira vez que os socialistas de Rianxo alertan das consecuencias da mala xestión económica da que acusan o Executivo, cunha débeda a provedores d'1 millón de euros. A información que podemos obter por diferentes medios pues nos indica que a día de hoxe, en 2026, pues o Concello de Rianxo ten unha deuda cos seus provedores de en torno a 1 millón de euros. E indica un pago medio a proveedores sobre 90 días, cando a lei marca pues esos 30 días. Ao final, quen asume toda esta falta de xestión e quen asume esa deriva na xestión económica deste goberno, pois son os nosos provedores, os nosos veciños, as nosas asociacións que ven como eses recursos a nivel municipal pois non chegan ás súas contas e dificultan en moitos casos os proxectos que teñen pensado executar. Levamos dende 2025, dende abril de 2025, solicitándolle a este Concello, a este grupo de goberno, o pago medio a provedores, pero vemos que ese documento non se nos presenta e seguimos na mesma dinámica que vimos exponendo ao longo desta legislatura. Atribúen esta demora a falla de previsión orzamentaria que obriga a aprobar suplementos de crédito e outros mecanismos para poder abogar as facturas co consecuente retraso. 1 millón de euros a estas alturas para o Concello de Rianxo é unha cantidade importante e que os nosos provedores pois están sin cobrar. É dicir, esta situación pois posiblemente sea derivada deste modus operandi que este goberno está desenvolvendo, donde xestiona parte deses recursos a través de suplementos de crédito, créditos extraordinarios, modificacións de créditos, os cales se suelen aprobar en outubro ou en novembro. Todo o que pasa hasta esa fecha pois son facturas que non se pagan e estamos acumulando pois períodos de pago en algúns casos superiores a un ano, como xa denunciamos o ano pasado. O ano pasado tomamos o caso dunha factura de 1 ano e 6 meses. Eso é inasumible para un goberno e, sobre todo, para un goberno que quere expresar e transmitir rigor na xestión orzamentaria. Dende o PSOE denuncian que a opacidade e a escasa transparencia son habituais no Concello, polo que xa acudiron á Valedora do Pobo en 2 ocasións ante a falla de resposta das solicitudes de información presentadas por rexistro.
A nova vida do antigo Conservatorio de Pontevedra comezará en setembro. A intención do Concello é inauguralo a comezos dese mes baixo o nome do novo Centro Internacional de Creatividade Maruxa Mallo. A imaxe gráfica do centro construíuse ao redor da figura da artista, unha das máximas figuras do surrealismo. Ademais, cada andar do edificio servirá para visibilizar a mulleres que foron silenciadas pola historia. Así, o goberno local propón nomealos con creadoras e pensadoras fundamentais. O de inicio estaría dedicado á música Mercedes Peón, a entrada principal á escritora Fina Casal de Rei e o primeiro andar, convertido nun espazo multidisciplinar, levará o nome de María Xosé Queizán, pioneira do feminismo e do pensamento crítico galego. A área de cooperativismo do segundo andar recoñecerá a docente Olga Amoedo, mentres que Úrsula Kroeber Leguín, escritora, bautizará o terceiro. En canto ao cuarto, o quinto e o andar dedicado ás residencias creativas levarán os nomes de María Elena Vázquez, científica, Lucía Aldao Sánchez e María Lado, creadoras que mesturan poesía, música, humor e oralidade, e María Luz Morales e de Godoy, pioneira do xornalismo. Dende o Concello explican que o Centro Internacional de Creatividade acollerá innovación social e económica. Nos vindeiros días colgarase na web municipal o protocolo de usos, que poderán ser temporais para un traballo cotián cunha duración inicial dun ano ou puntuais para actividades, xornadas ou eventos. Ademais, existirán 3 normas básicas e ineludibles para o uso do edificio: a obriga de utilizar a lingua galega na comunicación de todas as actividades, o uso obrigado de linguaxe inclusiva e o uso ético e restringido da intelixencia artificial. O centro arrancará en setembro con 7 entidades iniciais na modalidade de ocupación anual. Entre os proxectos xa confirmados atópanse o Seminario Permanente de Jazz ou a Universidade de Vigo. De xeito paralelo, trabállase nunha residencia creativa vinculada á literatura infantil en Pontevedra. Que comeza por definir que é esa creatividade. Claro, aí entra, por suposto, a cultura, como entendemos sempre, as artes plásticas, as artes escénicas, as artes visuais, a literatura, a creación. Na creatividade tamén ten que estar o deseño, a comunicación. Hoxe en día non saberíamos ben onde colocar o videoxogo. O videoxogo é industria, é economía, é arte, é narración, é lúdico. Onde poñemos o videoxogo? Iso tería un difícil encaixe en outros centros se non fose a creatividade. No Centro Internacional da Creación Maruxa Mallo tamén ten que caber a innovación social e a innovación económica. Para nós o que queríamos era termos unha referencia das mulleres creativas en todo o mundo, e teño que decir que felizmente nos costou moitísimo escoller esta primeira proposta que creo que é moi acaída de diferentes temáticas, porque ilustra moitísimo os ámbitos interdisciplinares do que ali vai a acontecer, e tamén visibiliza mulleres que por diferentes motivos estiveron pois máis silenciadas ou máis invisibilizadas na historia, e que nos parece interesante rescatar. Vilagarcía autoriza a instalación de 47 barras exteriores con motivo da Festa da Auga. Segundo informan dende o Concello, presentáronse un total de 53 solicitudes e 6 foron denegadas por incumprimento de un ou varios dos requisitos recollidos nas bases. As barras que obtiveron o permiso deberán instalarse a partir das 10 da noite do día 15 de agosto e estar completamente recollidas antes das 6 da tarde do 16, deixando totalmente libre o espazo para permitir actuar os servizos de limpeza. Só poderán ocupar o ancho da fachada do establecemento e non poderán separarse máis de 2 metros dela, deixando totalmente libre o acceso ao interior do local e sen impedir a circulación dos peóns pola vía pública. Cada barra autorizada deberá colocar un aseo de uso libre no exterior do local, equipamento que terá que estar instalado antes das 12 do mediodía do día 15. Ademais, deberán cumprir cos límites de emisións sonoras recollidos na Ordenanza Municipal de Ruidos e Vibracións e
e terán que ter subscrito un seguro de responsabilidade civil que cubra calquera dano derivado da instalación e da actividade das barras. Os responsables deberán dispor de copia da póliza ou xustificante no establecemento para amosar as autoridades locais no momento da inspección. Dende o Concello advirten de que os permisos concedidos se revogarán en caso de comprobar o incumprimento de calquera das obrigas establecidas. Tempo para publicidade, non marchen. A conselleira de Política Social e Igualdade Fabiola García e o alcalde de Outes Francisco Calo asinaron 2 convenios de colaboración para que o Concello poida executar as obras de mellora no centro de día e na escola infantil. A primeira das actuacións contempladas permitirá levar a cabo o pintado das paredes, a instalación de novos pavimentos e a renovación das proteccións da escaleira no centro de día. En canto á gardería, as obras terán como obxecto a mellora do acceso exterior ao edificio, cambiando a localización da entrada e reformando o pavimento. No primeiro dos casos, a achega da Xunta ascenderá máis de 48.000 euros e no segundo a uns 13.000. Galicia recibiu durante os meses de xuño e xullo nos peiraos autonómicos a preto de 1.800 embarcacións en tránsito. O Porto de Muros foi un ano máis o porto da comunidade que máis barcos transeúntes rexistrou neste período, con 230, seguido de Viveiro e Combarro, este último con 204. Segundo os datos facilitados dende o ente autonómico, todos estes fluxos supuxeron uns ingresos no sector auxiliar vinculado á náutica de recreo nas vilas mariñeiras de case 2,2 millóns de euros. As cifras deste primeiro período do verán mantéñense en parámetros moi similares ás do ano pasado e confirman o auxe do turismo náutico en Galicia. O Concello de Portas acolleu hoxe a entrega dos premios Alecrín, impulsados pola Federación de Entidades Galegas de Cataluña. Os galardóns están dirixidos a recoñecer a difusión da cultura e tradicións galegas e o reforzo dos lazos coa colectividade galega en Cataluña. Entre os recoñecidos, Rafael Ouzán, presidente da Real Federación Española de Fútbol, Carlos Blanco, actor e humorista, ou Quim Martínez, director de Esmerarte. Como alcalde de Portas, para min é unha honra darvos a benvida ao noso municipio, a este auditorio da antiga azucareira, que hoxe se converte, sin duda, en un punto de encontro de cultura, de tradición e de talento de Galicia. Quero agradecer ante todo á Federación de Entidades Culturales Galegas de Cataluña que escollese Portas para celebrar os premios Alecrín 2026. Esta cita permítenos reconocer persoas e entidades que desde ámbitos moi diversos contribuyen a engrandecer Galicia e a proxectar a nosa identidade dentro e fora da nosa terra. Cada unha das persoas e entidades galardonadas representan unha forma distinta de contribuir á sociedade, pero todos tienen algo en común: esfuerzo, constancia e compromiso. Este ano reunímonos en Portas, un lugar cargado de historia para poñer en valor o traballo das persoas e entidades que merecen o noso reconhecemento e o noso agradecemento. Xa está en marcha a terceira edición das Mañás de Terraceo. A iniciativa solidaria do Obradoiro de Hostalería do Salnés, en colaboración coa Asociación Española contra o Cancro, arrancou hoxe cun cheo absoluto e máis de 100 asistentes. Nesta primeira xornada temos almorzos saudables e para os 2 mércores seguintes temos aperitivos. Convidamos a toda a xente que queira participar a chamarnos e facer a súa reserva. Poñer en valor, como dende a Comunidade do Salnés firman este convenio para facer esta colaboración coa Asociación contra o Cancro. Xa vedes como está a sala, toda chea de xente. Isto é unha práctica real que están facendo os alumnos, servindo estes desayunos, estes almorzos ás persoas que veñen por aquí, que son totalmente gratuitos e que teñen unha comanda con precios e que despois a xente decidirá facer ese donativo en favor da Asociación contra o Cancro.
Esta primeira xornada estivo dedicada aos almorzos saudables con diferentes opcións elaboradas polo alumnado do Obradoiro. Entre os platos salgados destacaron as tostas de aguacate con salmón afumado e os figos con xamón e queixo. En canto ás doces, puideron almorzar banda de mazá e saquiños recheos de pexego e queixo crema. A oferta completouse con diferentes bebidas e elaboracións como o mocktail de sandía, matcha bumble e limoada de remolacha e froitos vermellos. Estas mañás de terraceo non teñen un custo fixado. Cada asistente fai unha achega voluntaria que se destina a apoiar os proxectos de investigación e loita contra o cancro impulsados dende a Asociación Española contra o Cancro. Tralo éxito desta primeira xornada, a iniciativa continuará os mércores 19 e 26 de agosto. Nesta ocasión, cunha proposta de aperitivos que se servirán entre as 12 do mediodía e a 1:30. Para participar é necesario realizar reserva no teléfono 658 989 002. O Concello de Ribeira segue a fomentar a corresponsabilidade con iniciativas como o Obradoiro de Batch Cooking, que se celebrará do 24 ao 27 de agosto. Será impartido polo prestixioso cociñeiro Iñaki Bretal na primeira planta do Mercado Municipal. O Centro de Información á Muller de Ribeira pon en marcha os obradoiros de Batch Cooking para fomentar a corresponsabilidade e o reparto de tarefas no fogar. A iniciativa, que estará impartida polo cociñeiro Iñaki Bretal, está dirixida a homes e adolescentes maiores de 15 anos, que poderán ir acompañados de algún familiar. O prestixioso cociñeiro Iñaki Bretal, que tuvo a ben, sendo temporada alta, a verdad que se lle agradece un montón que quisera vir a dar estes cursos, que tuvera a ben facer esos huecos, e que foi un esforzo importante para él, así mo transmiteu, pero, bueno, unha persona de prestixio na cociña, membro do Grupo 9, e que tamén é de Ribeira, co cal, pois, tamén é un doble mérito. Estas clases vanse a desenvolver na cociña industrial que temos no Mercado Municipal, serían os días 24, 25, 26 e 27 de agosto, de 10 a 2 da tarde, con un horario de mañán para, bueno, tamén que todo o mundo poda achegarse ali, e serían unhas plazas limitadas. Vamos a limitalo á ocupación que ten a cociña, que son 12 plazas, e está dirixido a homes de máis de 15 anos, que poderán, en este caso, pois, vir acompañados dun familiar ou dunha persona que teña ben, pois, disfrutar destes cursos tamén. O obxectivo é achegarse a técnica do batch cooking, baseada na elaboración de varios pratos nunha soa xornada para deixar preparadas as bases das comidas de toda a semana. Non se trata dun show cooking, senón que os asistentes cociñarán a través de novas técnicas e preparacións con base no produto local e de tempada. As persoas que se anoten e o alumnado que participe vai a cociñar. Ao principio decía que vai haber un pequeno espacio de reflexión para analizar a labor de todos os membros da unidade familiar nos cuidados, e como podemos aportar entre todas e todos máis para lograr unha mellor conciliación. De feito, este curso, entre os seus obxectivos, está precisamente eso, facilitar que toda a unidade familiar participe. Os interesados poden inscribirse a partir de mañá xoves, tanto no enlace do QR que aparece no cartel como no teléfono 679 306 188. Falámosles agora de festas. A Pobra prepárase estes días para vivir unha das súas citas festivas do verán, o Carme dos Pincheiros. Os festexos desenvolveránse do 14 ao 17 de agosto cunha extensa programación dirixida a satisfacer a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. Este venres e durante 4 días, ata o luns 17, celebraránse na Pobra as festas do Carme dos Pincheiros, unha das citas festivas máis multitudinarias de cantas se celebran na localidade durante a tempada estival. Dende o Concello, que colabora coa Comisión de Festas na organización dos festexos, destacaron o carácter especial desta cita
e o seu forte vínculo coa identidade da Pobra e a súa tradición mariñeira. Sí, claro, esta é unha das festas máis importantes que ten a Pobra e, bueno, eu creo que son as festas que se caracterizan por algo que son os cabezudos e os xigantes e os cabezudos, non? Que creo que é ese elemento que fai que sexa un pouco diferente de outros cármenes que podemos ter ao rededor, porque o carmen aquí é moi importante en todos estes povos costeiros, pero o dos pincheiros pois ten ese reclamo, non? E ademais é unha tradición moi bonita que queremos ademais seguir coidando. A xornada inaugural do venres arrancará xa pola mañá coas tradicionais dianas e alboradas, aínda que un dos momentos máis agardados será ás 9 da noite, dende o balcón do Concello, coa lectura do pregón, este ano a cargo do Club de Atletismo e Deportes do Barbanza. Este ano decidimos decirlo ao Club de Atletismo porque, bueno, pues ten estes éxitos non tan importantes, pero ainda así tamén por a longa trayectoria que ten o Club de Atletismo de Pobra e polo que significa e polo traballo que Pepe Moure pois fai con todos estes rapaces e rapazas. Eu creo que, bueno, pois que o merecen. O ano pasado estuvo o Remo e este, porque tamén era un ano así difícil para eles, e este ano pois eu creo que se merece o Club de Atletismo. A música coas tradicionais verbenas a cargo das mellores orquestras de Galicia, os concertos dos grupos locais, as actuacións das bandas de música tradicional ou a celebración dos sanjuerguíns marcarán tamén esta cita festiva. O día grande, que tamén é outra das cousas que se caracteriza o Carmen dos Pincheiros por o día dos sanjuerguines, que eso tamén hai que decilo, que son rapaces e rapazas que organizan ese día, e é un reclamo tremendo. A Pobra, a verdad, enchese de xente, hai moitísima xente todo o día, porque o desfile empeza pola tarde. Bueno, eles xa empezan a mediodía con unha sesión DJ e para que a xente tamén poida comer ali no castelo, e últimamente está salindo moi ben esa sesión vermú, e logo pois arranca o gran desfile da auga que bueno, pois como xa sabedes, enchese toda a Pobra e é, ademais creo que dan boa previsión de tempo, entonces vai ser outra vez un éxito, non? Porque hai familias enteiras, xente de todas as edades para poder disfrutalo. O punto e final aos festexos porá o concerto de Treixadura, o luns a partir das 10:30 da noite na Praza Alcalde II Durán, para a continuación, ás 12:30, ter a gran queima de fogos artificiais. Dende o Concello quixeron tamén ter un recoñecemento especial cara aos membros da Comisión de Festas, que coa súa dedicación e esforzo fan posible a celebración destes festexos tan importantes para a vila. Todo listo en Ribeira para dar a benvida á Gran Feira Mariñeira e Artesanal do Verán. A Artemar abrirá as súas portas mañá a partir das 6 da tarde, aínda que o acto oficial de inauguración e o pregón non serán ata as 9 da noite na Praza da Porta do Sol, coa asistencia da alcaldesa María San Pedro e demais membros da corporación. Durante toda a fin de semana desenvolveránse obradoiros infantís e espectáculos de animación no mercado artesanal, que se comporá de preto dun 100 de postos repartidos entre a Praza do Concello e a Rúa de Galicia. Abrirá de 12 a 3 e de 6 a medianoite, con posibilidade de alongalo ata as 2 da madrugada durante as fins de semana. Polas noites haberá actuacións de gran formato, tanto na Porta do Sol como na Praza do Concello, con luces, lume e efectos de maxia que conseguirán impresionar a todos os asistentes. Ata aquí chegou o noso informativo de hoxe. As novas do día volven mañá con máis actualidades. Sexan felices.